de 1989 data Ningún cisne. Penso que a poesía que transmite non só sensacións, non só é unha construción estética, senón que fai algo moi importante, que transportar a través dos séculos información básica, esencial sobre a condición humana que non ten outro camiño. Que non ten outro camiño mellor, penso eu. Ben, neste libro hai, digamos que o concebín como relatos ou como pequenos contos que tiñan esa intención, esa vocación poética, esa, digamos, vontade de elevación das verbas, das palabras, mas tamén son construccións estéticas que contan cousas, que conteñen información. Este poema titúlase Cultura. A esa hora, en aquela taberna, todos os vellos parecían Samuel Beckett.